Unha das datas clásicas para o mundo da cultura e das ciencias no Salnés son as xornadas da Fundación Manolo Paz, un evento que chega á súa 8ª edición e que recoñece a labor de algunha persoa da cultura ou da ciencia na comarca, especialmente en Cambados. Pois pretende poñer en valor a arte contemporánea e honrar e visualizar o traballo de xente destacada no ámbito cultural, no ámbito artístico, pois que teña tamén vínculos ca nosa terra. As xornadas están dedicadas este ano ao paisaxista Fernando Caruncho. E aquí temos moito que ver co paisaje, porque non nos damos conta, vivimos nunha zona privilegiada, e aparte deso, co tema de, aquí estamos, temos o arte do mar, temos o arte da terra, en donde aí temos, por exemplo, ese paisaje das parras de Albariño ou de Tinto, que realmente o que modelan son o paisaje, non? Que non, o que tamén tanto se pode facer ben como se pode facer mal, e vale o mesmo. Por iso que moitas veces tamén dando información á xente, digamos que é unha maneira de motivar tamén de facelo ben, non? A xornada contará cunha performance da artista Verónica Moar, unha celebración para poñer en valor o traballo dos 3 artistas. Que verá acompañado tamén de unha acción performativa da ceramista performer Verónica Moar. Penso que os 3 comparten moito, comparten unha declarada admiración pola paisaxe. En certo modo, Fernando é un filósofo da paisaxe, Verónica vén do mundo da literatura, Manolo fala máis a través das esculturas, pero os 3 son paisaxistas, non? As xornadas terán lugar o vindeiro día 11 de agosto. Comezarán cunha conversa sobre arte e a paisaxe, continuará coa performance e pecharase coa entrega do premio a Fernando Caruncho.